Comeza setembro e, aínda que continuamos en verán, estes son días de ir xa retomando as rutinas e volvendo á normalidade. Iso mesmo sucede na Praza de Abastos, que despois duns meses de xullo e agosto con menos afluencia de compradores por mor das vacacións, empeza a notar un maior ritmo de actividade. Sí, notase, no mes de agosto sempre se nota baixada, porque marcha a xente toda. En Santiago, julio e agosto, nada. Pero este ano, o que é en xente xeral para ganar o jubileo, eso houve moita. Pero aquí na plaza tuvemos menos que nunca. Eu non sei, pero non a vexo. Pero despois xente de fora, sí, moita. Por aquí pola plaza, moitísima. Pero agora con setembro xa se volve a recuperar a vida normal. Xa, de feito, xa hoxe se vendeu máis que os outros martes. Bueno, eu vinlle o posto agora con bastante Sí, hoxe xa tuvemos xente. O vir agosto xa, e cando empezan os colegios, máis. Pois xa empeza a rutina. Sí, xa empeza a rutina. E Dios los deixe vir pa aquí. Un 90% marcha de Santiago, eh. Aquí o verán non é bo. No. Pero agora que comezou setembro empeza a recuperar. Esperemos que sí, pero os libros van nos fastidiar un pouquiño os colegios, porque van a apretar o bolsillo á xente. De todas maneiras, os praceiros non estiveron sós, nin o mercado estivo baleiro durante estes meses de verán, e que este recinto é un dos puntos máis visitados polos turistas en Santiago, para a alegría duns e non tanto doutros. Aquí o turista aquí non nos dan nada, que son paseantes. O 99% non compran nada de nada. Só veñen pasear e gastar as pedras e facer fotos. Por isto non podo comprar porque ven pola plaza, pero polo menos adórnanos. Senón estamos solos. Entonces non ves, agora pasa esa xente que é turista e hai xente, e dá vida. Dá vida á plaza. Os turistas que veñan á plaza, que a mí non me estorban nada. Nin lle estorban a nadie, porque dan vida á plaza. É certo que moitos dos visitantes só fan iso, visitar a praza, pero sempre hai quen non se resiste a levar algún produto. El mercado de pescado y es increíble. Los precios es más económicos que en otra parte de España y mucha variedad. ¿Vas a comprar algo o estás mirando? Sí, voy a comprar algo, sí, voy a llevar algo, sí. Porque vas a empezar el camino Sí, hoy mismo. No, hoy voy a Sarria y empezaré desde ahí. Ah, empiezas desde hoy mismo, entonces te vas para allá. Sí, hoy, ahora cuando termino ver Santiago, me voy ahí y ahí empezaré. Estabas haciendo muchas fotos aquí en el mercado, ¿no? De recuerdo. Sí, más de pescado, sí. Pero voy a hacer más fotos. ¿Eras de? Soy de Ucrania. De Gran Canaria, porque nos quedaba cerca del hostal y teníamos curiosidad por ver cómo se mueve aquí el pescado, el marisco, etc. Y hemos visto la fruta, la verdura y la parte del pescado que está por allá. Y nos pareció curioso, nos gustó. ¿Te vais a llevar algo? No, porque nos vamos a ir hoy a Vigo y no. Sexa como sexa, dá gusto pasear polo mercado de abastos con esa mistura de curiosos e persoas que van á compra.